A Ría de Noia acollerá o 15 de agosto a 24ª edición da Travesía a Nado Solidaria organizada pola Asociación Adecodea. Esta cita deportiva reunirá un centro de nadadores con e sin discapacidade que completarán os máis de 3.000 metros que separan os portos de Testal e o Freixo. Que é xa a 24ª edición da Travesía Solidaria a Nado na Ría de Noia. Esta travesía vaise a celebrar o vindeiro 15 de agosto na nosa ría, tendo como saída o Peirao de Testal e como chegada o Freixo en Outes. Sairá arredor das 10 da mañán. Unha vez rematada a proba, os participantes disporán dun autobús para volver dende o Freixo a Testal, onde recibirán unha medalla conmemorativa e compartirán uns petiscos para celebrar esta xornada festiva na que a competición deixa paso á inclusión. É unha festa do deporte, unha festa de inclusión e unha festa da solidaridade, onde persoas con discapacidade participamos xunto con persoas que non teñen discapacidade nunha mesma actividade. O Club Adecodea, unha das súas apostas é a inclusión a través do deporte e esta é unha das actividades que, ten máis tradición dentro do que son as actividades do club. Animar a toda a xente, os que lles guste nadar, que participen na travesía e os que non, que veñan a ver como é esta festa do deporte. As inscricións poden realizarse na web de Mesports ata o próximo 12 de agosto. Polo momento xa hai 70 inscritos e agárdase completar o aforo máximo de 100 participantes.